últimas glaciacións. Tamén se lle dá unha certa importancia a estes movimentos tectónicos como causa de retroalimentación posible. Outro efecto tamén, evidentemente, é o albedo, é o reflexo. A radiación solar refléxase moito máis, é dicir, devolvese moito máis nunha capa de xeo que nunha capa que non ten xeo ou que non ten neve. Por lo tanto, este efecto é un efecto de refriamento tamén que retroalimenta o proceso. Pero, en principio, parece que, ademais dese efecto desencadenante, é moi importante ter en conta estes efectos de retroalimentación que van a posibilitar que ese frío se manteña durante 50.000 ou 100.000 anos, que é o que poden durar as idades glaciares. Unha última cuestión é o que lle chaman cambios climáticos abruptos. Que é un cambio climático abrupto? Bueno, aquí temos os últimos da última glaciación, máis ou menos, tenemos as evolucións das temperaturas, e o que podemos observar é que en determinados puntos hai, sobre todo, un incremento moi rápido da temperatura. É dicir, que pode aumentar 2 ou 3 grados, incluso en menos de 100 anos, que para as escalas a que estamos a traballar é moi importante. Podedes imaginar a importancia que pode ter chegar a coñecer cales son as causas, non? Porque estamos traballando un pouco na escala de tempo casi que é na que se move o cambio climático. Se houve episodios de cambio abrupto, teñen estas características de incremento da temperatura, a que se deben? Eso pode estar funcionando na actualidade detrás do que nós pensamos que é o efecto antropoxénico do cambio climático. De momento, non temos as ideas moi claras. Aquí temos os últimos anos, tamén se pode ver, digamos que as temperaturas non siguen exactamente a evolución da radiación solar, sino que hai uns cambios que realmente se nos escapan moito deles. O último cambio abrupto que houve é este que temos aquí, foi un cambio moi radical, de 2 grados para baixo, non? En menos de 40-50 anos, despois a subida correspondente, ocurriu hai 8.000 anos. Foi o último cambio abrupto que se deu, e tamén, lóxicamente, estáse investigando moito para saber que é o que hai detrás del. O que hai detrás del tamén é algo sorprendente, e é que, cando ese cambio abrupto de hai 8.000 anos nos representamos nun mapa, atopámonos con algo que é un pouco complexo, que nuns sitios dá sequía, noutros sitios dá frío, noutros sitios dá un tempo máis ou menos fresco, é dicir, que non hai unha resposta homoxénea aínda a estes cambios climáticos abruptos. Por lo tanto, eu o formulo como un problema que está aí planteado, que non hai unha resposta todavía, por eso non mapidades, nese sentido, pero que está aí realmente e que se está estudando con bastante insistencia, porque nos poden dar unhas claves relativamente importantes de cara ao que pode ser o futuro do clima. Bueno, os datos dos tempos máis recentes, os temos aquí recollidos, non? Nos últimos 10.000 anos, sabemos que daqui é a saída da glaciación, aquí hai as temperaturas máis ou menos actuais, e que é o que temos nos últimos, vamos a chamarlle 2.000 anos, que é o que nos achega máis a nós. Pois temos o que se lle chama o óptimo climático medieval, que é un incremento de acordo con esta gráfica de medio grau, máis ou menos en torno ao século XII, e depois a partir de aquí a pequena idade do xeo, que é unha caída generalizada da temperatura, das condicións en general do clima, pois de cara ao século XV, XVI, etc. Este é un pouco o que é o máis importante de todo isto, é que, é o máis importante e ao mesmo tempo controvertido, porque esta gráfica foi bastante discutida últimamente. O segundo informe do cambio climático nos di que os últimos 1.000 anos, que os que están aquí recollidos, os últimos 1.000 anos, máis ou menos, en función da temperatura, teñen esta imaxe. Aquí teríamos os datos, vamos a chamarlle de referencia. En vermello están os datos instrumentais, é dicir, a subida da temperatura a partir máis ou menos de 1850. Aquí vemos unha subida importante da temperatura de máis de 1 grau. E hasta este momento, nos últimos 1.000 anos, temos un conxunto de datos proxy. Todo este fondo gris son as oscilacións que hai nos datos proxy, por lo tanto son bastante oscilacións, como podedes ver. Hai medias máis achegadas e ao final hai un resultado, vamos a chamarlle promedio, que é este que temos aquí. Que en definitiva o que nos ven dicir é que máis ou menos nestes últimos 1.000 anos hai unha certa constancia da temperatura, incluso con unha certa tendencia baixa, con un pequeno mínimo neste punto. Pois ben, a esta gráfica, que ten esta forma, chamouselle a gráfica do pau de hockey. Porque evidentemente ten a forma dun pau de hockey. É unha gráfica que se discutiu moito. Cando, creo que foi hai un ano e pico, hai unha prensa que moitos destes datos que se utilizaban para o cambio climático estaban manipulados, o que se chamou Climategate, porque alguén entrou en internet e recolleu os intercambios científicos que había entre Mann, que foi o creador desta gráfica, e outros científicos. Entón, o que se poñía en entredito realmente era esta gráfica. A contrapartida que se decía
era que no século XII houbera unhas temperaturas similares ás que temos na actualidade, incluso co cambio climático, e que, polo tanto, este cambio climático podía estar explicado, ou polo menos podía ter unhas causas similares ás que parece que houve no século XII. Se discutiuse moito sobre este pau de Hawking. Entón, o que se di na actualidade, o que se admite na actualidade, é que non é aproximadamente válido, non é exactamente válido, no sentido de que probablemente habería que subir algo máis aquí as temperaturas por medio en torno ao que lle chamamos o óptimo climático medieval, pero non demasiado, non chegaría nin sequera a medio grau, creo que andaría un poquinho máis por aquí. E tamén o que si parece é que a pequena idade do xeo tamén sería un poquinho máis pronunciada. É unha solución, se queres, un tanto eclética, pero é a que se está chegando na actualidade, que sigue sendo aproximadamente válido esta imaxe. O pau de Hawking, por lo tanto, podemos utilizalo todavía como referencia do que ocurriu, pero con pequenas matizacións de que eses, vamos a chamarlle, cambios que houve na idade media de incremento e a partir do século XVI e XVIII de descenso, parece que teñen unha certa realidade. Pero aquí, por exemplo, poño outro dato. Este é un dato de Galicia relativamente recente. Isto é da Ría de Muros, é un análise de sedimentos de foraminíferos, que son relativamente seguros estes datos, onde podemos ver, aquí temos as edades, e concretamente, se nos detemos nos últimos 2000 anos, ou se queres nos últimos 1000 e pico de anos, podemos ver que, de acordo con estes datos de foraminíferos da Ría de Muros, hai un período máis ou menos de incremento da temperatura de máis ou menos medio grau, que é isto que está en vermello, que correspondería a este óptimo medieval, e hai un descenso despois máis importante da temperatura, que pode chegar casi a un grau, que correspondería á pequena idade do xeo. Estes son os datos que temos, os últimos datos que temos para Galicia en relación co cambio climático. En relación cos datos instrumentais, como me preguntaba de antes. Estes son tamén os datos que están máis ou menos admitidos. Decíamos hai un momento que teñamos unha última información deste ano de 35.000 estacións meteorolóxicas. Pois ben, o que vos podo dicir é que eses datos non contradín en nada a estes outros que son de hai 3 ou 4 anos, me parece. Entón, aquí o que temos é a evolución das temperaturas no globo e no hemisferio norte. Isto é todo o globo, as de arriba, e as de baixo son no hemisferio norte, esta, e a do hemisferio sur, esta. Entón, podemos ver que a evolución das temperaturas, esos son distintos modelos, que, como vedes, teñen todos moi boa correspondencia, hai unha concordancia entre todos eles, pois podemos ver que hai, digamos, unhas dúbidas ao principio, non é claro ao principio como evoluciona a temperatura, hai unha subida importante hasta os anos 40-50, despois hai aquí unha etapa que non vou a deter moito nela, pero que tamén na historia do cambio climático é bastante significativo. Como podedes ver, aí parece un parón no metro do incremento. Os primeiros modelos aí patinaban. E por qué? Porque realmente non tiñan en conta os efectos de resfriamento. Entón, aí parece que os efectos dos aerosois, do resfriamento, dos volcais, etc., tiveron unha maior importancia, unha maior impronta que os de quecemento e chegaron a equilibrar. E os modelos que non os tiñan en conta non os recollían. Pero aqueles modelos que tiñan en conta estes efectos de resfriamento sí daban esa caída, esa inflexión. Inflexión que despois se recupera porque os efectos de quecemento dos gases que lle estamos metendo dominan sobre os outros. Quere dicir que todo isto, de alguma maneira, está predito e corresponde aos datos oficiais que estemos aquí representados. Se comparamos o hemisferio norte co hemisferio sur, tamén vemos que hai o quecemento máis claro no hemisferio norte que no sur, e, polo tanto, estes serían os datos oficiais. Isto é un dato tamén interesante porque non é frecuente ter estes datos con tanta claridade ou rotundidade, que as secas. Como evolucionan as secas desde o século pasado, pois parece que hai unha tendencia importante a nivel global a que un índice moi utilizado de secas como este vai a incrementarse. De todas maneiras, tamén é un problema que moitas veces ocorre. Cando intentamos aplicar este índice, por exemplo, o que nos pasa a nós, aquí en Galicia, na zona mediterránea, atopámonos que esta evolución da seca non é tan clara, ou polo menos é moi pequena, casi irrelevante, porque fundamentalmente, esta seca é consecuencia da seca de África, da seca prevista para o Sahel, para a zona de África. É dicir, que realmente esa seca, que parece que sí dan todos os modelos e relativamente importante de cara ao futuro, non vai afectar, en principio, por igual a todo o mundo. Por desgracia, países xa con moitos problemas, como pode ser África, van a verse moi afectados pola seca.
Por lo tanto, este dato tamén había que telo recollido. Estes datos son xa de Galicia. Me preguntabades hace un momento, bueno, pues estes son datos promedio de 15 a 17 estacións, non lembro moi ben cantas son. Esta é a evolución da temperatura en Galicia, que, como vedes, pues, tamén responde un pouco ese modelo general. Aquí temos, desde os anos 61, desde os anos 61, por lo tanto, aquí temos o parón dese período, e, por lo tanto, a partir de aquí é cando empeza a medra. E parece que hai, neste momento, tamén parece que estamos nun momento de estabilización, pero, ao final, todos os datos apuntan a que aquilo vai a seguir crecendo. Aquí temos as máximas e as mínimas, como cambian, e aquí temos, por exemplo, os datos de precipitación. Os datos de precipitación merecen un poquinho máis, non moito, pero porque non hai moito tempo, falar algo deles, porque son datos menos seguros. Así como os índices climáticos, as predicións climáticas merecen todas para o Comité Internacional o calificativo de moi seguras, as predicións de temperaturas, é dicir, con unha capacidade de predición do 90 e pico por cento, os datos de precipitación os califican nada máis que como probables, con unha posibilidade de acerto do 60 e pico por cento, tendo en conta que se utilizamos a media, a posibilidade de acerto é do 50%. Por lo tanto, temos un poquinho máis, por decirlo así, de garantía, pero non temos demasiada garantía sobre o que vai a ocurrir. Sin embargo, por exemplo, en Galicia, o que sí se manifestan son tendencias como a esta, no outono hai unha certa tendencia, non moi clara, pero hai unha certa tendencia a que medren as temperaturas, e, sobre todo, na primavera, que é a tendencia máis clara, hai unha tendencia a que diminúan as precipitacións. Esa tendencia da diminución en primavera é a máis segura, sobre todo a que ocorre nos meses de febreiro e marzo. O que parece máis claro en relación cas precipitacións en Galicia, en función de todos os datos que temos e cada vez máis, é que as precipitacións de febreiro e marzo van a menos, incluso as de abril. O que ocorreu o ano pasado é que esa seca de primavera, que é algo que se está profundizando claramente de ano en ano, empatou ca seca do verán. Empatou ca seca do verán, entón, todos os problemas de seca serios, moi serios, que tuvimos o ano pasado, foi simplemente que esa seca ampliouse tanto que chegou xusto o verán. Entón, tivemos un período prácticamente de seca desde abril hasta o mes de novembro. Este ano, non sei por que camiño vamos, pero, desde logo, auga de momento hai pouca. Se entramos xa en febreiro como unha época con unha certa tendencia seca, pois entón as cousas poderían ter algúns problemas. Bueno, agora, dando outro paso, diríamos, que explica todo isto? Estes son os datos. Pero como se explica todo isto? Bueno, explícase por unha teoría que é a dos gases con efecto invernadoiro, que todos coñecedes, creo, perfectamente, fundamentalmente por efecto do dióxido de carbono, pero nunha visión moi rápida que temos aquí recollida, históricamente é algo que costou un certo traballo en ser admitida. Aínda que son teorías moi antigas, por exemplo, Tyndall e Arrhenius xa no século pasado falaban de que o dióxido de carbono na atmósfera aquezaba. No ano 38, Callendar, que foi o primeiro meteorólogo que tivo isto en conta, tamén falaba do incremento importante do dióxido de carbono e a posibilidade de quencer, pero a opinión dominante da comunidade científica era que a atmósfera era estable, que aínda que había claramente demostrado un incremento do dióxido de carbono, sobre todo os océanos tiñan capacidade para absorber todo ese dióxido de carbono e, polo tanto, estábamos nunha atmósfera en equilibrio. Isto era o que se opinaba, non máis ou menos, despois da Primeira Guerra Mundial. Certamente, quen realmente empezou a rachar con esa idea, con esa teoría do equilibrio, foi Rebel, no ano 57, que dixo que empezou a medir realmente o que absorbían o dióxido de carbono e dixo que aquelo non chegaba para todo eso. Despois foi moi importante os datos xa, vamos a chamarlle canónicos, de medida do dióxido de carbono que se fixeron desde o Observatorio de Mauna Loa no Hawái, porque serviron xa para ter unha medida contrastada a nivel mundial. Bueno, e despois xa viñeron toda unha serie de achádegos que, de alguma maneira, foron confirmando todo o que xa se estaba intuindo sobre o cambio climático. Eses datos de Mauna Loa que os decía, para mí sempre os traigo con unha certa curiosidade do que é a política na ciencia, non? A intromisión da política na ciencia. Estes datos de Mauna Loa empezaron a funcionar no ano 1958. Son os datos, repito, de referencia canónicos da evolución do dióxido de carbono na atmósfera, porque Mauna Loa, en principio, no Hawái, estimábase que non estaba afectada por problemas antropoxénicos. Entón, hai esas oscilacións típicas, non? Que temos da primavera e o verán frente ao inverno, non? Esas oscilacións típicas do dióxido de carbono e, sobre todo, o incremento que nos leva a unha situación actual moi perto dos 400 ppm de dióxido de carbono na atmósfera. Pero o que vos decía é que cando nestes anos primeiros ampliamos esta parte de aquí e o poñemos aquí, non? Vemos que aquí falta un ano. Esta serie que, repito, é básica para todos os estudios de cambio climático. Porque, repito, é a serie que todos vamos alá para ver como vai cambiando. O estiva pit que é de perderse. Ese ano que falta foi un problema económico importante político. En Estados Unidos era a administración Reagan, en ese momento decidiu cortar
digamos, a financiación. Menos mal que despois o movimento internacional de apoio deste Observatorio de Mauna Loa salvouse, digamos, esta referencia internacional. Por lo tanto, casi sempre que nos poñen esta gráfica, que todo o mundo utiliza, sempre se salta este ano. Pois este ano falta. E falta precisamente porque a política neste momento quixo interferir ca ciencia e entón hubo realmente... Bueno, aquí temos datos sobre a evolución do dióxido de carbono na actualidade, pois con períodos... Isto se pode saber nos períodos antigos porque as burbullas de aire que están retidas no xeo, que podemos nos datar, podemos analizar tamén químicamente, nos pode dar o contido en dióxido de carbono. Entón, podemos saber cal foi o dióxido de carbono na atmosfera. Entón, podemos ver que nos últimos 1000 anos o dióxido de carbono máis ou menos estaba estable, en torno aos 270, e a partir da idade industrial empezou a medrar. E con el comezou a medrar a temperatura. Esta tamén é unha gráfica importante, porque por que o dióxido de carbono e outros gases, non? Xa non entro a falar no resto dos gases que poden ter o mesmo efecto, poden quentar a atmosfera? Pois a poden quentar porque o balance de enerxía na Terra depende destes dous focos de calor. Hai un foco emisor, que é en función da temperatura que ten unha emisión en onda curta, que é o Sol, que entra, mete a radiación na Terra. E hai un foco emisor de radiación en función da temperatura que ten, que é a propia Terra. A Terra ten unha temperatura de 255 Kelvin, que devolve radiación xa en onda larga, porque evidentemente a longitude de onda depende da temperatura do corpo radiante, non? Canto máis alta a temperatura, máis curta, máis enerxía ten a radiación, non? Por lo tanto, este sería onda curta, non? Que entra, e onda larga que sae. Pero o importante é que tanto a onda curta que entra como a onda larga que sae, ten que pasar o filtro da atmosfera. O filtro da atmosfera que está cheo de auga, que ten moito vapor de auga. E o vapor de auga ten unha absorción diferencial das diferentes longitudes de onda. E así, aquí abaixo, temos representada a absorción da enerxía en función da longitude de onda da auga. Vemos que nas ondas máis cortas absorbe todo, gracias a Deus, non? Porque é a radiación máis dañina, non? A radiación de onda corta. Aquí temos a ventana, vamos a chamar biolóxica, porque aquí xa deixa pasar, digamos, con libertade, con bastante libertade, a radiación solar e, polo tanto, toda esta radiación que vai desde os 400 aos 700 é que permite a vida, de alguma maneira. Despois, como vemos, hai unhas oscilacións importantes, que despois xa con as radiacións volve a absorbelo todo, non? Pero hai algo importante, que é o que se lle chaman as ventanas. Estes puntos donde a radiación non é absorbida, donde a auga deixa pasar, entrar ou sair, non? A radiación con libertade, porque o seu espectro de absorción así está constituído. Pois ben, os efectos do cambio climático, sobre todo, se producen porque determinadas sustancias que están aquí indicadas, non vamos a entrar no detalle, absorben radiación precisamente nestas ventanas. A radiación de onda larga sae, e sae sobre todo polas ventanas, por estas ventanas que temos a partir dos 700, non? Mais ou menos, por estas ventanas é por onde sae, sobre todo, a radiación de onda longa. Pois ben, se temos aí sustancias químicas que absorben especificamente neses puntos, entón o efecto sobre a saída da radiación de onda longa é moito máis eficaz. En consecuencia, esa radiación queda retida na Terra, se vai acumulando, vai incrementando a temperatura, etc. Isto é realmente o efecto do cambio climático, non é simplemente que dióxido de carbono e outras sustancias, como temos aquí, absorban en general, non, é que absorben de unha maneira específica, precisamente nesas ventanas. Vamos a pasar isto un pouco rápido. Este era o que vos decía hai un momentiño, non? Que ese efecto de arrefriamiento que se produce nos anos 40-75 é algo perfectamente coñecido. Aquí temos por décadas, máis ou menos, como foi, por períodos, como foi evolucionando a temperatura. Entón, podemos ver que no primeiro período hubo un incremento, despois hubo un período de retención ou de parada do incremento, que está indicado por estes colores azuis, e despois, de novo, volveu outra vez a medrar. Está aí recollido. Aquí temos, máis ou menos, representados de unha maneira rápida os efectos dos diferentes compostos. O roxo, o vermello indica efecto de quecemento, por exemplo, o dióxido de carbono, o metano, hai unha serie de sustancias que, en definitiva, son as que quecen, outras que son as que enfrían, pero o resultado final, o cómputo final, é que hai un proceso de quecemento da temperatura en función destes datos. O efecto do cambio climático non é simplemente o efecto consecuencia do quecemento que se produce na atmósfera, sino que hai tamén todos uns procesos de interacción moi interesantes e moi complexos, moitos deles, e que tamén están influindo na cantidade de dióxido de carbono.
Por exemplo, sería o caso dos sumidoiros, os sumidoiros de carbono, que é algo que é consecuencia do ciclo do carbono. Unha cuestión significativa do ciclo do carbono, esta é unha gráfica un pouco antigua, pero é moi directa, pero sigo mantendo por unha razón. Se vos fixades, no ciclo de carbono, sobre todo o que ocorre na Terra, temos que aproximadamente, creo que isto me parece 10 elevado a 9 toneladas, temos 100 por 10 elevado a 9 toneladas métricas de carbono que se absorbe, 50 que se devolve pola respiración das plantas e outros 50 que se devolve pola respiración do solo. Quer isto decir que nestes valores en torno aos 100 por 10 elevado a 9 toneladas de carbono que están implicadas nos ecosistemas terrestres, 100 entran e 100 salen. É dicir, habería un equilibrio. Pero ese equilibrio rómpese, en primeiro lugar, pola deforestación. A deforestación hai un incremento de 2, e polos gases industriais, un incremento de 5. Quere decir isto que, estamos falando simplemente do ecosistema terrestre, 7 toneladas frente ás 100 que están implicadas no intercambio son as que deciden ese incremento progresivo do dióxido de carbono. Unha cantidade pequena, como podes ver, un 7%, vamos a decirlo rapidamente. Quere decir que, se hai outros procesos que poden incidir, por exemplo, nun incremento da fotosíntese, probablemente podemos compensar con bastante garantía os efectos dese 7% que estamos incrementando. O contrario, se nós podemos alterar o solo de tal maneira que a respiración se incremente moito máis, pois tamén podemos contribuir ao incremento do dióxido de carbono. Quere dicir que, por exemplo, o ciclo do carbono, e estamos a falar nada máis do ciclo do carbono na Terra, implica unhas cantidades tan importantes que calquera alteración, calquer cambio, poden ter repercusións fortes, moi fortes, sobre o cambio climático. Pero sí hai un dato que me interesa sinalar, porque é importante terlo en conta tamén, que nestes balances dos que estamos a falar, os bosques actúan como sumidoiros, por lo tanto, teñen esa capacidade de sustraer carbono da atmósfera, e, por lo tanto, teñen esa capacidade de ir acumulándolo no solo, e retirando, e, por lo tanto, favorecer ou impedir ou frenar, de alguma maneira, o cambio climático. Sin embargo, como veíamos no caso anterior, as emisións á atmósfera poden depender tamén da respiración, do solo. E cando xogamos con eses dous factores, a fotosíntese que absorbe e a respiración que o devolve, os modelos que nos falan do balance de carbono ao cabo do tempo, dinos que nos primeiros tempos, por exemplo, nos anos 2020, con estes colores azules, oscuros, etc., vai haber un efecto sumidoiro.